fai tempo xa, non, a alcaldesa plantexou a Deputación de Pontevedra a necesidade de actuar en toda esta vía provincial que ten 5,6 kilómetros, é unha vía moi, moi longa, aínda que xa actuáramos con cuestións de seguridade, de pavimentación, de mantemento. Certo é que esta era unha vía pensada para o tránsito dos vehículos e non pensado para o tránsito das persoas. E, polo tanto, esta primeira parte é a máis inmediata, é onde nos encontramos hoxe, e a mí me encanta pois poder ver que vamos a recuperar ese camiño antigo do Cristo, a carretera, ese pedazo de estrada que está en desuso e que vai a servir para camiñar con seguridade. Vai a ser unha grande transformación porque as persoas van a ser o centro da obra, vai haber espacios de 2,5 metros, que son espacios moi amplios para que se poida transitar, e logo todo o que ten que ver tamén pois con luminarias que respeten o medio ambiente, que aforren custes, tamén con todo o que ten que ver con saneamento, e polo tanto vai a ser unha obra que vai a quedar para moito tempo e en unhas condicións extraordinarias.